Rosalía de Castro de Murguía, da solteira Rosalía de Castro, naceu en Santiago de Compostela o 24 de febreiro de 1837 e morreu en Padrón o 15 de xullo en 1885. É unha das meirandes escritoras en lingua galega, así como tamén unha das principais responsables do Rexurdimento. Escribió obras como o libro Cantares Galegos. En castelán publicou La Flor, A mi Madre, En las orillas del Sar e El Caballero de las Botas Azules. Adiós ríos, adiós montes, adiós regatos pequeños, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde me criei, ortiñas que quero tanto, figueiriñas que plantei. Canta polo mar abaixo, ven camiño da luz.